Os Reis Magos chegaron ás Rías Baixas, pero a súa visita en todos os concellos está sendo moi atípica. A situación actual obrigou os gobernos locais a tomar medidas para velar pola seguridade sanitaria. Aínda que en concellos como de Meis, iso non impediu que os máis pequenos puidesen ver os Reis Magos e compartir con eles un bon momento. Bueno, pois é tan atípica como que decidimos suspender a cabalgata e creo que fixemos ben porque sabedes que o día non está nada bo, ainda que agora temos un momentiño que non chove. E bueno, pois a verdade é que estamos facendo con todas as medidas de seguridade nun espacio aberto. Polo menos os nenos e as nenas de Meis e de fora de Meis están disfrutando dos Reis Magos e bueno, creo que lles está a gustar, que fixemos unha decoración vistosa para que os nenos disfrutasen dela e o importante é que os nenos podan estar un ratiño a saudar os Reis e levar un pequeniño agasallo. Numerosos nenos e nenas achegáronse ao mercado de Meis para recibir o seu agasallo. Chuches, un 3 en raya e un puzzle. Unha bolsa de chuches, un 3 en raya, chuches, un 3 en raya, un puzzle e chuches. Muchas chuches. Os máis pequenos tamén mostraron a súa ilusión de poder ver os reis. Pois facíame ilusión, a verdad, porque pois facía tempo que non os vía. Pois moi emocionada e nerviosa, porque levo moito tempo esperando este momento. Pois me alegra poder ir ao menos a ver os Reis Magos aquí ao mosteiro. É moi divertido. E aproveitaron a visita para pedir aos Reis Magos os seus agasallos para esta noite. Superfins, un peluches, Roupa e uns zapatos, unha mochila, unos juguetes, 2 Playmobil, un juego de mesa, un Lego e un lanzador de cohetes. Un xogo para Play, uns cascos e varias cousas máis. Un Kiddies, un Pixie, un puff e unha libreta. Un xogo de facer mímica. Unha bicicleta. A recepción dos Reis Magos foi a única acción que puideron realizar moitos concellos por seguridade. Agora, os máis pequenos agardarán o día de mañá para poder xogar cos seus agasallos.